Se algún de vos ve esta imaxe, que é sonido, non? É ruído, é unha imaxe dunha discoteca, dun pub, dun momento de festa, e sobre todo cando está na rúa, parece que o sonido se amplifica máis. Se falamos de sonido, pero o que oen os veciños do casco vello de Ourense realmente é ruído, ruidazo, un ruidazo infernal. E moitos deles levan convivindo con este ruído máis de 10 anos. Claro, eles din que non saben o que facer, sobre todo cando ten un dos 4 pubs problemáticos debaixo da casa. Fixadevos que moita desa veciñanza tivo que acudir ao médico para que lle deran solucións. Solucións é directamente medicinas ou algún tipo de tratamento para que eles puideran dormir. Outros veciños directamente xa se fartaron, dixeron que non podían aguantar máis e mudáronse. E se tiñan a súa casa en propiedade, mesmo a venderon. 19 familias venderon ou, como eles din, malvenderon as súas propiedades con tal de sair daí e poder vivir tranquilos e, sobre todo, dormir tranquilos. Bueno, unha problemática que durante todo este tempo non tivo solucións, pero que agora parece que este inferno vai a rematar, porque a Fiscalía de Ourense abriu denuncias penais non só contra estes 4 pubs problemáticos, senón tamén cun persoal do Concello e tamén contra o propio alcalde. Hoxe falamos con eses veciños afectados e, ollo, tamén falamos co presidente da Asociación de Veciños Cimborrio, que di que, bueno, que están contentos por estas novas medidas, pero que pensan que isto non vai a ser unha solución a curto prazo, senón que aínda se vai alongar moito máis e van a seguir vivindo este inferno. Tras 8 anos de queixas veciñais pola contaminación acústica nocturna nestas rúas de Ourense, agora a Fiscalía Provincial denuncia a 4 locais, a un técnico municipal e ao propio alcalde de Ourense. Carlos, presidente da Asociación de Veciños do Cimborrio, que consecuencias tiveron na veciñanza todos estes anos de ruídos? Hai xente que ha tenido que ir ao psiquiatra, ao psicólogo, non é de recibo ter debaixo da túa casa pois 108 decibelios que se constataron en máis de un local, non? Ten en conta que este 100 decibelios é o que se poñen nas orquestas. Sabedes se hai algún caso de alguén que tivera que mudarse a outra zona de Ourense? Polo menos son 17 familias que han tido que abandonar, entre elas eu mesmo, Ti tiveste que ir de aí polo ruído? Sí, fai máis de un ano e medio, sí. Sobre todo os fins de semana hai bastante ruído. Eu non lle dou moita importancia porque claro que a xente se divirte e tal, pero bueno, algunhas veces é excesivo. Yo vivo aí al dar la vuelta y todos los fines de semana, jueves, incluso miércoles, martes, ahora es todos los días. Viene la policía casi a diario. Estamos cansados de firmas, de denunciar y de todo. No nos hacen ni caso. Nos temos o dereito a descansar como calquer outra persoa, pero que despois de todo este problema chega a limpeza, con sopladoras, con máquinas, con non sei que tal. Entonces, os fins de semana é prácticamente imposible dormir. Xa non é só o ruído do pub, é tamén a máquina da limpieza. Cando empezas a coller o sono, ala vai. Estamos en fronte a un dos locais denunciados. Imos preguntar á veciñanza. Queríamos preguntar se lles estaban afectando moito aquí a veciñanza. Quere subir? O tema dos ruídos, como están a levar? Horrible, moi mal, moi mal. Eu, de feito, teño doble ventana, estou con pastillas para dormir, pero que a veces xa ni me fan efecto. Tamén esta madrugada pasada, pois serían como as 2:30, 3, tocan no interfono. Por exemplo, este fin de semana, pois algún gracioso con unha moto de gran cilindrada, o sea, non pode arrancar sencillamente marchar, non. Ya tuvo que estar aí, brom. Desde que empezou todo isto, vaya si levamos tempo. Solo lle facía unha pregunta ao alcalde, porque él cando vivía na calle Progreso, recórdome que tiña moi cerca a famosa discoteca Vanessa. Pois en aquel momento, como era alcalde, conseguiu cerrarna. Se aquí para uns blancos e para outros negros, non. Hora Galega intentou poñerse en contacto co Concello de Ourense e ali o que nos din é que de momento non queren facer declaracións sobre este asunto. Só nos indican que é unha problemática que ven de moitos anos atrás. Non sei se sabes que o próximo día 7 o Concello saca unha nova ordenanza municipal que vai ser moito máis restrictiva cos ruidos. Me parece estupendo, sí. Porque como é na túa rúa? No se puede dormir por la noche. Los fines de semana, viernes y sábado noche, a partir de la 1 de la madrugada,
La cantidad de gente que hay organiza un follón que no se puede dormir. Con esta ordenanza se busca regular a situación de ruidos aquí no centro de Ferrol e máis no resto da cidade. Se vai a regular, hai uns diferentes niveles, incluso se marcan por zonas e os horarios. Hai uns horarios que van desde as 7 da tarde, desde as 7 da mañá hasta as 7 da tarde, das 7 da tarde hasta as 23 horas e despois hasta as 7 da mañá. E as multas empezan desde os 300 euros hasta os 600, dos 600 me parece que é hasta os 12.000 e despois dos 12.000 chegan hasta os 300.000. Vostede é o presidente da Asociación de Veciños da Madalena. O noso problema grave é a situación en que nos encontramos os fins de semana o día anterior a un día festivo nas rúas do centro, con a xente cando sale dos centros de hostelería que quedan nas rúas e arman uns follóns tremendos. Hai pelexias, hai enfrentamentos. Eso sí que é orden público, eso sí que hai que preocuparse por ello. Me parece demasiado exagerado, pero demasiado. Pasan coches con a música posta que fan bastante máis ruido do que podemos facer nosotros cun altavoz pequeniño para ambientar unha terraza. Tenemos que darlle vida a Ferrol, non quitarlla. Se cada vez facemos máis restriccións, a xente vai deixar de vir a Ferrol. A ver, yo lo veo bien, ¿vale? Pero lo que veo mal es que se denuncie por tener una cafetería hasta las 12 de la noche y que los vecinos protesten. Vale. Porque yo creo que a las 12 de la noche es una hora muy respetable para que todos podamos estar de acuerdo. ¿Crees que se puede convivir? Yo creo que sí. Vale.